son unha oportunidade para España, non? E creo que a xente ten que ver se serviu de algo votar o PSOE e a Pedro Sánchez, que estivo 4 meses incapaz de poñerse de acordo con ninguén. Tuvo a súa oportunidade, non a aproveitou, non demostrou habilidade, nin, por suposto, ganas de gobernar, porque cando un gana unhas eleccións, eu o fixe na Deputación, e necesitas pactar, hai que ter esa capacidade para solventar o momento e darlle estabilidade e gobernar para todas as veciñas e veciños. Entonces, a xente debe tomar nota desto. No caso noso do PP, solicitar a todos aqueles que nos votaron no pasado e que na última ocasión pois decidiron votar a Ciudadanos ou a Vox, que era xente que normalmente formaba parte dos nosos votantes, que ese voto non vai a servir para nada, lamentablemente. Non é ningún insulto, digo porque demostrouse en abril que ningún deputado hai de Ciudadanos nin de Vox e agora tampouco vai a ser porque non van a dar os números. Entón se trata de votar a favor de Sánchez nesta ocasión ou en contra de Sánchez, e votar en contra de Sánchez e votar a favor do Partido Popular e do proxecto que preside Pablo Casado, que teña xente clarísimo en Ourense que se vota a Ciudadanos ou a Vox está apoiando a Sánchez porque vai a ter o PSOE máis posibilidades de ter os 2 escanos que ten agora xunto cos 2 que temos nós. Volveremos a ganar no Senado. Fomos en abril a primeira provincia de España en apoio ao Partido Popular. Sin dúbida esta é a provincia máis estable políticamente do Estado e creo que, que o resultado que obtemos sempre vámoslo ter de novo e loitaremos estes días para que se concreten eses 3 deputados para o PP e un para o PSOE e no Senado que sigamos tendo os 3 do PP e un do PSOE que temos na actualidade. Como sempre, o presidente da Xunta de Galicia veu a apoiar, sobre todo a pasar un día de xuntanza, non? Nesta ocasión aquí no Concello do Carballiño. Sí, na provincia onde el naceu, que é en Ourense, non? Entonces temos o presidente da Xunta, temos o presidente do Parlamento, que tamén é ourensán, Miguel Santalices, na única provincia con unha deputación gobernada polo Partido Popular, e na provincia onde o PP ten 60 gobernos locais dos 92, non? Unha porcentaxe altísima. Entón sempre é unha oportunidade para vir a casa, para falar de xestión. El acaba de aprobar os orzamentos da Xunta, a única comunidade autónoma en España que o fai en tempo e forma, leva 11 anos facendo. Nós fixémoslo en setembro pasado na Deputación, a primeira administración pública do Estado en facelo, en definitiva, falar de xestión, que é para o que estamos, representando a veciñas e veciños, para xestionar os recursos públicos, para defender unha visión, neste caso, no meu caso, de provincia de Ourense, e para estar ao carón dos concellos.